Chámome Lucía Lamas e son, xunto con outros dous compañeiros, socia fundadora da empresa Metalmiño. Nacín en Ourense, pero fai uns anos viñeme a vivir ao Concello do Rosal, cerquiña da empresa Metalmiño. Aínda que veño do sector da hostelería, no momento en que entrei en contacto co metal, enamoreime deste mundo. Non tiña nin idea do que era unha chapa, pero agora que levamos xa 4 anos nesta aventura do emprendemento, por mor de Metalmiño decidín deixar a miña vida en Ourense e virme a vivir máis cerquiña do noso proxecto. Malia que os comezos foron moi duros, cada día estou máis contenta de seguir neste mundo de tolos dos que entendemos o metal como forma de vida. Actualmente levo os departamentos comercial, administración e compras. Metalmiño somos unha empresa de contratación de corte láser e pregado de chapa, que para que non o sepa, o láser é unha tecnoloxía de corte de alta precisión. Os nosos materiais principais son o ferro, o inoxidable e o aluminio. Traballamos dende grandes empresas do tecido industrial galego e portugués, pero tamén traballamos para PEMEs e pequenos autónomos. Tamén damos servicio a particulares, que é un mundo moi desatendido. Todos temos na nosa casa algunha peza cortada láser. Atopamos no sur de Pontevedra, que é unha localización perfecta para traballar con Galicia, España e Portugal. Confía no teu criterio e fai visible a túa profesionalidade. O metal chega a ser un sector nos que ás veces custa que valoren as mulleres polo que saben facer e non polo que aparentan. O segredo está loitar polo que sabes, rodearse de socios e proveedores fiables, por en valor a perspectiva propia e eliminar o medo de decir aquí estou eu e o meu traballo. Unha oportunidade de crear vínculos e sinerxias con outras mulleres emprendedoras que lle dan valor a Galicia.